Os Axóuxeres. Pon a orella. Poñed a orella e estade ben atentos. Non sei, parece o vento. Non é o vento, pero ás veces van xuntos. Tamén podería ser alguén facendo gargarexos. Que cousas dis? Ti si que vas facer gargarexos. Non está tan mal, Iria. Algo ten que ver. Parece choiva. A min parece o mar. Esta vez tedes razón os dous. É o son que fai a auga. Auga. Agora ven outro son ben distinto. Será un tambor? Non é un tambor. Será un coello logo. Un coello? Como vai ser un coello? É unha foca. Ai, unha foca. A ver se atinas algunha vez. E logo que será? É unha campá soando, como as que hai nos campanarios. Xo sabía. Campá. Antón. Pintamonas. Hoxe toca disfrazarse. E ímonos disfrazar pintando unha parte do noso corpo. Pintamos na planta do pé un cogomelo cun verme no sombreiro. Fixádevos ben. O primeiro que temos que facer é buscar alguén que non teña cóxegas. Despois, imos pintando con moito cuidado coas cores que ten o noso debuxo. Xa temos un cogomelo cun verme no sombreiro. Os Axóuxeres. Mudo o nome. Imos debuxar un coche. E para debuxalo, imos usar as letras que forman o seu nome. Empezamos polo C. Ese coche é ben raro. Aínda non se ve o coche, Roy. Levamos unha letra soa. Imos coa segunda. A letra O. Fixarme máis porque sigo sen velo. Pouco a pouco, home, que aínda faltan algunhas letras. Collemos a letra C. Este coche debe estar no garaxe. Non te apures, Roy, que xa sairá. Tócalle agora a letra H. Moi gracioso, Roy, pero xa verás como logo se ve o coche. Poñemos agora a última letra, o E.
Xa o vexo, pero a min gustábame máis de cores. Iso amañámolo nun chiscar de ollos. A ver se así che gusta máis. ¡Que bonito! Está parado no semáforo. Coche. Ola, Iria. Ola, De onde ves tan contenta? veño das clases de baile. Levo ensaiando toda a tarde. Gustache bailar? É o que máis me gusta no mundo. De grande vou ser bailarina. E que clase de bailes che gustan? Gústanme todos. Queres ver como bailo? Quero, sí. Moi ben, Iria. Que ben bailas. Moitas grazas. Practicas moito. Ensaio case todos os días. Ademais, sempre que sinto música, bailo. Aínda que esteas na rúa. Estea onde estea. Non me dá vergonza ningunha. Non me extraña, porque o fas moi ben, moi ben. Gustaríame moito verte bailar outra vez. Pois dentro de pouco temos unha representación na escola. Vaime vir ver toda a familia. Se queres vir, estás invitado. Non hei faltar por nada do mundo. Agora teño que marchar. E logo onde vas? A onde o meu pai E onde está teu pai? está no xardín cuidando das plantas. E que clase de plantas ten? Ten moitas diferentes. E a ti gustanche as plantas? Gústanme moito, sobre todo as flores. A min tamén me gustan moito as flores. As que máis, as margaritas. Eu levo unha margarita na camiseta. Pois é unha camiseta ben bonita. Moitas grazas. Xa me dirás onde podo mercar unha igual. Para a próxima vez que falemos, dígocho. Agora teño que marchar. Ata logo, Iria. E baila todo o que poidas. Vale, ata